Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de mércores día 9 do mes de xullo na radio e na televisión de Cerceda. Tamén, se nos queren seguir, poden facelo por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou na nosa web rtvcerceda.com. Falaremosles hoxe da renovación do DNI. Lembren que se pode renovar o DNI en Cerceda o próximo día 30. Recordamos que está aberto o plazo para as actividades culturais e deportivas. Falaremos da recollida de plástico agrícola. Poden anotarse aquelas explotacións agrícolas e gandeiras que o queiran para o próximo día 14, luns. Tamén falaremos da firma do convenio pola central hidráulica reversible. Tivo lugar hoxe no Salón de Plenos e imos a recordar e ver ese acto. Falaremos tamén do céspede artificial do Roxo, que se renovará por outro de nova xeración. Como non, falaremos de festas. Para esta fin de semana xa hai dúas festas e despois recordaremos as seguintes deste mes. Falamos do programa Bos Días Cole, da Escola de Balonmán na Silva, dos viaxes do Inserso, do programa de Benestar en Balnearios e da ITV de Maquinaria Agrícola, que se pode pasar tamén en Cerceda a finais deste mes. Recordamos que as pistas de pádel volven a estar operativas despois dunha avería e en canto tempo para mañán temos pequeno cambio de tempo máis inestable, alternancia de nubes e claros e baixada de temperaturas. Como decíamos ao comenzo, o próximo mércores 30 deste mes de xullo se pode renovar o DNI en Cerceda. Se vostede está pendente de facer a renovación do DNI, pode facelo no noso concello, sin ter que achegarse a outros lugares. Os axentes da Policía Nacional virán con unha unidade móvil para realizar este trámite. E tamén se pode renovar o pasaporte, DNI e pasaporte. Decir que poden retirar xa, dende o pasado luns, poden pedir cita nas oficinas xerais do Concello ou na Policía Local. Ambas as dúas están na planta baixa da Casa Consistorial. Hai un cupo de 40 plazas. No momento de reservar a cita, se lle informarán dos documentos necesarios, fotografías, etc., e tamén os precios da renovación do DNI ou do pasaporte. En este caso, lembren que poden pedir cita xa para renovar o DNI, que será o próximo mércores 30 de xullo. Durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse ás actividades culturais deportivas e de informática de cara á próxima temporada, o curso escolar. Poden inscribirse durante todo este mes de xullo. Imos a lembrar que actividades se ofertan. Se ofertan actividades deportivas como baloncesto, judo, tamén se oferta ximnasia rítmica, patinaxe artístico, pequebaile, manualidades, tamén inglés, se oferta cociña infantil, pádel para nenos e nenas, pádel infantil, escola de fútbol, tamén se oferta, como se ofertan actividades de pilates para adultos, pilates, yoga tamén para adultos, costura na Escola da Silva ou zumba. Tamén se ofertan estas actividades que entre elas tamén se incluyen actividades de informática para adultos, de iniciación e tamén para nenos, as que se poden anotar. Insistimos que ademais delo tamén está a actividade de natación na piscina climatizada de Cerceda. Se queren anotarse, poden facelo de xeito presencial, no rexistro, na planta baixa do Concello, en horario de mañán, de 9 a 2. Pero tamén se poden anotar pola sede electrónica, na páxina web de Cerceda, www.cerceda.org. Por sede electrónica poden anotarse a calquera hora do día. E como decíamos ao principio, o próximo luns, día 14, se vai a facer unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que así o soliciten. É un servicio gratuito que pon en marcha o Concello de Cerceda para facilitar a recollida de plástico agrícola obrigatoria para as explotacións agrícolas e gandeiras. O procedemento para solicitar este servicio, que está aberto aínda, porque o luns día 14 o procedemento é o de chamar por teléfono
o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello pola mañán. Deben indicar a cantidade de plástico a recoller e os datos do punto de recollida. Lembren que o plástico debe estar en fardos e limpo en un lugar que sexa accesible para o camión. Esta mañán tivo lugar a firma do convenio pola central hidráulica reversible, un convenio importante para o futuro empresarial do Concello de Cerceda. Imos a ver como foi ese acto, tamén escoitar o que decían e desto seguro seguiremos falando nos próximos días. Bueno, aprovechamos esta ocasión para darle gracias al Ayuntamiento de Cerceda por entender desde el primer momento la importancia de este proyecto para el desarrollo socioeconómico de toda esa comarca. La verdad es que desde el primer momento nos recibieron con interés y con generosidad para entender lo que este proyecto podía significar para la comarca. Como bien conoce el alcalde, este proyecto implica una inversión muy relevante para la Galicia en su conjunto, puesto que estamos hablando de una infraestructura estratégica cuyo orden de magnitud asciende a cientos de millones de euros en una obra que se desarrollará durante 5 o 7 años y contará con el entorno de 400 o 500 trabajadores de forma continua durante todo ese tiempo. Es una obra de una importancia estratégica en el mundo de las infraestructuras de todo el país. Y la verdad es que desde el primer momento pues en el Ayuntamiento nos recibieron, como digo, con interés. Permitidme que abunde en la importancia que tiene para infraestructuras de esta naturaleza que las entidades locales colaboren y sobre todo se interesen en entender y conocer el proyecto. Este proyecto se trata de una obra de almacenamiento hidráulico, es un proyecto de almacenamiento de energía. En los últimos meses probablemente es un aspecto que está muy en el pensamiento de todos a raíz del apagón que hace una semana se produjo. Hay muy pocas infraestructuras de ese tipo en funcionamiento en España. Las que existen provienen de los años 80 y 90 y son instalaciones que en el futuro serán fundamentales para asegurar la estabilidad de la red eléctrica que ya conocemos, puesto que el compromiso que hemos adoptado todos como sociedad de cerrar las térmicas, no solo las térmicas como la de Meirama, sino incluso las térmicas de gas, que son las que hoy dan respaldo a que la red eléctrica se sostenga, harán imprescindibles este tipo de instalaciones de almacenamiento para que esa red que soporta la industria y el tejido y el funcionamiento de la sociedad funcione sin problemas como los que hemos tenido hasta hace poco, ¿no? Entonces, realmente se trata de una obra de almacenamiento hidráulico. Consiste en general en aprovechar 2 depósitos de agua. En este caso, el depósito inferior, como bien conocéis, es el lago de Asencrovas, y el depósito superior será una balsa de nueva creación, de tal forma que luego realmente el funcionamiento consiste en las épocas en las que, o por necesidades transmitidas por red eléctrica o por el operador del sistema, nos lo pidan, bombearemos y subiremos agua del depósito inferior al superior, y cuando sea necesario producir energía, el funcionamiento es al revés. De tal forma que las mismas máquinas, digamos, que bombean el agua en caso necesario o la turbinan. Ese es el funcionamiento básico del sistema. Es un sistema de mucha entidad, estamos hablando del entorno de 450 megavatios, y son unas obras en las que hoy en día, como el resto de las que se están planteando en toda Europa, es en su práctica totalidad una obra subterránea que dejará
un impacto visual prácticamente inexistente, ¿no? El número de trabajadores, lógicamente, en un periodo tan largo, durante esos 6 o 7 años, será muy variable, pero como media será en el entorno de 400 o 500 trabajadores. Hay ahora muy pocas obras en funcionamiento en Europa de este estilo. En España tenemos ahora mismo una en Gran Canaria que está en plena ejecución y ya lleva 2 años más o menos en obras, e aí se pode verificar efectivamente que el entorno de trabajadores anda por esa cifra. Eu, como alcalde de Cerceda, en primeiro lugar, o que teño que facer é unha valoración de que a transición ecolóxica non se entende sen transición enerxética. Todos estes territorios viviron con gran preocupación o peche da central térmica, foi algo atribuíble a Cerceda e tamén a outros concellos, e nese sentido a gran encrucillada é se virían proxectos que precisamente poideran paliar, en certa medida, por un lado, as necesidades eléctricas, pero tamén, por outro, esa merma en emprego e en ingresos públicos, sobre todo a través do retorno fiscal. Por lo tanto, nese sentido, temos, ante todo, en primeiro lugar, que alegrarnos de que haxa proxectos, de que haxa futuro, que xeren riqueza e que xeren emprego no noso concello. Facendo un repaso moi básico, o proxecto é un proxecto de 440 megavatios, un investimento directo no que se anuncia ata o momento de 449 millóns de euros, o cal amosa ben ás claras a súa magnitude a nivel económico, vai estar principalmente enterrado, subterráneo, e crease unha nova balsa que ademais vai servir tamén para facer unha zona ecolóxica. Pero do que vimos a falar aquí é do que se materializa no convenio, que agardamos que sexa o primeiro de moitos que poidamos firmar entre Coventinas Renovables e o Concello de Cerceda. Por un lado, unha concesión directa de 50.000 euros, que obviamente van a repercutir en favor dos veciños e das veciñas de Cerceda. Por outra banda, o feito de que se execute no futuro, no caso de que a instalación vai para adiante, que, lóxicamente, agardemos que sí, unha conexión de abastecemento de auga ao núcleo do Xalo. Vaise facer o proxecto no contexto dos próximos 6 meses. Por outra banda, un estudo das posibilidades de autoconsumo que se lle poden ofrecer ao Concello de Cerceda. A partir de aí, lóxicamente, con esos proxectos teríamos que presentar ao INEGA e outras convocatorias de subvencións que vayan salindo na materia. A cesión dos viales e da ampliación de viales que se produza por mor deste proxecto. E despois tamén, lóxicamente, esa intención de tratar de vincular Coventinas Renovables co Concello á hora de poder seguir materializando novos proxectos de cara ao futuro. Proxectos que, lóxicamente, terán que redundar en favor do emprego. Por exemplo, outra cuestión que está incluída neste convenio é o que se executen plans de formación que poidan garantizar como mínimo un 25% de emprego local na execución da propia obra. E, facendo unha valoración global, eu creo que, como Concello de Cerceda, estamos por enriba deste debate dicotómico e simplista que hai de industria sí e industria non. Nós sempre decimos industria sí dentro dos marxes da legislación vixente en materia ambiental, en materia urbanística, xerando emprego, creando riqueza e creando eses ingresos públicos a través do retorno fiscal, que son importantísimos. A maioría da sociedade así o pensa. Eu estou convencido que a xente que sabe que a creación de riqueza da industria dos proxectos enerxéticos tamén redunda, lóxicamente, en melloras nas infraestructuras e nos servizos á xente. Por iso, nós, dende o minuto 1, facemos unha aposta decidida que hai que poñer, creo, en valor nos tempos que corren. Lóxicamente, pois, xogamos ese papel da soberanía local, sempre estaremos aí defendendo aos veciños e ás veciñas, pero tratamos de contribuir con cuestións que vayan en favor das condicións de vida da xente. Nese sentido, o que queremos tamén é agradecer, obviamente, a disposición de Coventinas Renovables, a disposición da empresa á firma deste convenio. Eu xa digo, todos os que veñan a invertir en Cerceda, a crear riqueza, a crear emprego, non só se levarán o seu diñeiro, senón que tamén se levarán o noso agradecemento, porque somos un pobo aberto ao mundo. Por lo demais, simplemente facer dúas valoracións, dúas cuestións que querería deixar claras. Por un lado, o sintomático que é o tema de conectar o abastecemento de auga ao Xalo, que é unha parte moi importante. Aí vimos facendo outro tipo de políticas, por exemplo, vimos de aprobar no POS, no ano 2024, un proxecto de obra que agardamos a executar neste mandato, que é a mellora da conexión dende a estrada que vai da Diputación de Meirama a Pontoxo ata a Osa Maior, esa estrada municipal vais a mellorar neste mandato, tamén as melloras nos sistemas de reciclaxe, máis atención
nese sentido, a limpeza dos viais, a limpeza das propias parcelas, que son cuestións que se valoran moi favorablemente, pero, sobre todo, temos que mirar cara ao futuro, cara a esa regularización da urbanización. De aí a importancia deste abastecemento de auga ao xalo que se poderá materializar no futuro con este proxecto. Por qué? Porque, por un lado, axuda a esa regularización, por outro, está clarísimo que é un servizo básico, a auga é algo fundamental para as persoas, para a xente, e, por outra banda, tamén é certo que o feito de que se materialice supón un aforro moi importante aos veciños e ás veciñas de cara á futura regularización da urbanización, non? Porque é un servicio que xa estará dotado e que, polo tanto, non haberá que incluir a hora de asumir esas cargas que require a urbanización. Polo tanto, é unha forma de facer política hacia o xalo, hacia unha urbanización privada, o cal, nese sentido, limita un pouco as nosas posibilidades, pero no marco desas posibilidades seguiremos traballando, e non só no marco delas, senón tratando de ampliálas de cara ao futuro, que, como con todo o complexo, obviamente, leva tempo. E despois facer unha valoración tamén do que ven a ser o Lago das Encrobas, no sentido de que, lóxicamente, ten que ter uns usos recreativos, pero este proxecto non só é compatible e non só vixilaremos que sea compatible, senón que tamén os favorece, porque tamén xera eses recursos nos que no futuro poderemos apoiarnos para seguir desenvolvendo e seguir aumentando o seu interés turístico e social. Cambiamos de tema. O céspede artificial do Roxo, do campo de fútbol de céspede artificial do Roxo, se vai a renovar xa por outro de nova xeración. O campo de fútbol municipal do Roxo, o que é de herba artificial, será renovado por un de última xeración. O actual tapete leva varios anos moi deteriorado e presenta un acusado desgaste debido ao uso intensivo que se fai das instalacións e tamén, ao mesmo tempo, a base na que estaba asentada esa herba artificial presentaba un notable deterioro, incluso tamén o sistema de recollida de aguas. Todo elo se vai a solucionar a Diputación da Coruña e o Concello, en este caso, firmaron a pasada semana un convenio para a execución da obra para que o ente provincial aporta 250.000 euros, a cantidade que representa un 80% da inversión, que serán 312.000. O resto, 20%, o aporta o Concello de Cerceda. Decir que asinaron ese convenio para renovar o campo. En este caso, é subsanar tamén as deficiencias. Vais poñer unha solución máis moderna, un céspede artificial de última xeración asentado sobre unha nova base elástica prefabricada. Actuarase sobre unha superficie de 7.300 metros cadrados, dentro do que se incluyen tamén as súas márxeres arredor nas que se renovarán as reixas superiores da canle de recollida de aguas. O plazo de execución que se contempla é de 6 semanas a partir da asignatura da acta. Mais temas, falamos de festas. Esta fin de semana hai festas no Concello, en concreto na Silva. O San Cristobo na Silva será este domingo 13 de xullo, donde presentan un cartel con misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristobo, patrón dos conductores, e procesión polas rúas da vila con vehículos engalanados para a ocasión. Haberá premios para o mellor camión engalanado, ciclomotor, tractor, turismo e furgoneta. Haberá tamén sesión vermú con Mar da Vila e un gran xantar no campo da Feira das Nenas. O precio por persoa é de 40 euros, nenos de 7 a 12 anos, 20 euros, os máis pequenos será gratuito, aínda que deben anotarse para facer un cálculo dos sitios. Todo este xantar corre a cargo da pulpeira Guerra, que se encarga de o xantar, e tamén a taberna a cargo do Fogón o Bosque. Os tíckets poden compralos nos establecementos da Silva ou, se queren, directamente ca organización ou co teléfono 679 96 25 36. Pola noite haberá unha gran verbena con Mar da Vila. Eso serán as festas do San Cristobo. E tamén este domingo, día 13, hai unha pulpada en Encrobas. Con motivo do ramo da Virxen do Carmen, a Comisión de Festas de Encrobas organiza unha pulpada ás 2:30 da tarde do domingo 13 de xullo en Pontoxo. O menú a base de entrantes, pulpo e churrasco, postre, café e chupitos. Poden anotarse aínda se queren. O precio para os adultos de 38 euros, de 7 a 12 anos 15 euros, para os máis pequenos gratuitos. Para sacar os tíckets poden facelo con calquera membro da comisión ou no teléfono
677 42 26 50, 677 42 26 50. A sesión musical de tarde corre a cargo do dúo Crazy. E a semana que ven hai as festas do Carmen en Rodís, o mércores 16, festa do Carmen en Rodís, mércores 16. A unha xa hai misa na honra a Virxen do Carmen, despois actuará o grupo San Martiño de Cerceda. Na sesión vermú estará a Orquesta Magos, que tamén estará na verbena, para rematar a festa con música local. Está organizado todo polo Rodís de Fútbol Club e a Asociación Carballo Jordo, que informa aos veciños que queiran colaborar, que se poñan en contacto coa directiva do equipo de fútbol do Rodís. Esas son as festas do Carmen en Rodís o mércores día 16 da semana que ven. E xa rematando o mes son as festas do Carmen en Cerceda, na parroquia de Cerceda, venres 18, sábado 19 e domingo 20 de xullo. A comisión comezou e xa está prácticamente rematada a pedida axuda polas casas, todas aqueles que aínda non o fixeran, pois lle pregan ou lle piden que poden pagalo ou ben na peluquería de Bea ou, senón, en a banca. O venres 18 hai dianas alboradas, a unha misa solene na Virxen de Fátima, ás 2:30 sesión vermú, ás 11 verbena coa orquesta Furia Joven e disco móvil impacto co DJ Bermúdez. O sábado 19, dianas alboradas, a unha misa solene na honra Virxen do Carmen, ás 2:30 sesión vermú co dúo Reflejos e ás 4 charanga Os Atrevidos, estará amenizando con un pasarrúas, ás 11 verbena coa orquesta Olympus e o dúo Reflejos e tamén haberá un DJ. O domingo 20, dianas alboradas, misa unha na honra aos Santísimos Sacramentos, ás 2:30 sesión vermú co dúo Alborada e ás 4 xogos e hinchables de balde para nenos. Ás 11 verbena co grupo Alborada, sobre as 12 da noite a tirada tradicional de fogos de artificio. Os próximos días escoitaremos tamén e falaremos coa Comisión de Festas de Cerceda. E por último, no mes de xullo queda a festa do Cochiño. O día 26 de xullo se celebra a festa do Cochiño, a súa, en este caso, 26ª edición da festa do Cochiño. Durante todo o día amenizarán o recinto ao grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda, Faíscas da Pontraga e a charanga Santa Compaña. A partir das 2 da tarde, comenzará a degustación do cochiño, churrasco e pulpo e produtos da cociña galega. O precio por ración de 14 euros. Hai venta anticipada ata o día 22 de xullo no viveiro de empresas de 9 da mañán a 9 da noite e para pedir marcar a parcela para as carpas será o xoves 24 ás 5 da tarde. Hai hinchables gratis para nenos de 3:30 a 7 e a partir das 10 da noite a actuación das orquestas Olympus e La Misión. Sobre as 11 tirada de fogos de artificio. Deixamos atrás as festas. Falamos do programa Bos Días Cole porque estamos nos últimos días para poder inscribirse neste programa de conciliación da vida familiar e laboral que se leva a cabo no Colexio Cruce, no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Se trata de que nenos e nenas poidan ir ao colexio antes do horario lectivo, atendido por monitores e incluso a almorzar, dende as 7:30 da mañá. O prazo remata o próximo día 11 de xullo, será o último día este venres e poden facer a reserva pola sede electrónica www.cerceda.org ou presencialmente no rexistro do Concello, na planta baixa. Se teñen algunha dúbida poden chamar se queren o teléfono 981 68 60 68. Por outra parte, a Federación Galega de Balonmán organiza unha escola de balonmán na Silva. Serán todos os luns e mércores de 3 a 4 da tarde para edades de entre 5 e 14 anos. E na Polideportiva da Silva. O precio é de 20 euros o mes. Poden anotarse, en este caso, no correo sumatedeporte@gmail.com ou no teléfono 686 27 52 04. Comezou de novo a anotación para as viaxes do Inserso. O pasado martes abriu o plazo para participar na temporada de viaxes do Inserso o plazo estará aberto ata o 23 de xullo.
A edición deste ano arranca o próximo outubro e se estenderá ata maio do ano que ven. As viaxes do Inserso están abertos principalmente a pensionistas e a persoas que cumplan certos requisitos relacionados coa idade. Lembren que todos aqueles que por primeira vez se anoten o Inserso teñen que, en este caso, acreditarse como persoa beneficiaria. Quenes se encontren ante a súa primeira vez teñen dúas opcións, optar pola solicitude telemática na sede electrónica oficial ou, se queren, poden facelo a través tamén do correo postal. En calquera caso, dende o Concello de Cerceda, os servicios sociais axudarano tanto a solicitala como a tramitala. Se xa vostede está rexistrado, tan só recibirá xa na súa casa as solicitudes para poder anotarse a viaxe que máis lle conveña. Viaxes que van, lembren, dependendo do lugar, da duración, da estancia e da modalidade de transporte, os precios varían entre os 130 euros ou 564, con bonificacións especiais para as pensións máis baixas, incluso hai unha tarifa plana de 50 euros para quenes reciben pensións non contributivas. E tamén os maiores poden anotarse no programa de benestar en balnearios que a Xunta de Galicia volveu a poñer en marcha deste mes. Unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores de Galicia. Estadías de 10 días en réximen de pensión completa, con aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia. As quendas comenzan xa o 15 deste mes de xullo ata o 31 de decembro. Está dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55. O prazo de inscripción está aberto e rematará o próximo 16 deste mes de xullo. Se queren ter máis información ou que lle axuden a solicitalas, non duden en poñerse en contacto cos servicios sociais do Concello que están na terceira planta do Concello ou poden chamar por teléfono polas mañáns o 981 68 60 68. En canto a ITV de maquinaria agrícola, se vostede quere pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, pode facelo na Silva a finais deste mes, dende o 24 ata o 31 de xullo no campo da Feira da Silva. Vai a estar o día 24 só pola mañán, 25 é festivo e volverán a estar o 28, o 27, o 29, 30 e 31. O último día, o 31, tamén só será pola mañán. Se queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. Tamén lle recordamos que as pistas de pádel que estiveron pechadas durante prácticamente 3 semanas volven a estar operativas despois de solucionar unha avería eléctrica importante que surdiu despois de unha tormenta eléctrica. Así as cousas, prácticamente xa na súa totalidade as pistas de pádel xa están en funcionamento. En canto ao tempo, mañán xoves irá aumentando a inestabilidade atmosférica en Galicia. A primeira hora pode haber brétemas matinais no interior e tamén nas zonas costeiras. Pola tarde medrarán nubes de evolución que poden derivar en chubascos treboentos. As temperaturas mínimas terán un lixeiro ascenso, mentras que as máximas sufrirán un moderado descenso, máis acusado nas comarcas costeiras do oeste debido á presencia da néboa da brétema. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.